Un dos xeitos de financiación do club consiste en festas gastronómicas que no ano pois facemos o pé de tres, non? Que da última, que é o 3 de novembro, celebramos o patrón ao San Martiño e como? Pois asando pois a pé de 40 ou 50 porquiños, intentamos conseguir financiación para levar a cabo todos estes proxectos deportivos. Pois con 800 persoas estamos máis que satisfeitos. Pois sí, sí que temos 800 platos, sí, sí. 800 platos de porquiño, de empanada e de postre. Cafés, licores, música ambiental para o resto do día e algún que outra sorpresa. Hai actuacións estelares hasta que o corpo aguante. O día 3 de novembro, a partir das 12 do mediodía, aquí estamos xa dispostos a empezar a repartir o xantar, o menú. Agardamos a presenza de todos os comensales que se dignen chegarse a Vilaxoán o día 3 de novembro, que aquí estaremos preparados e listos para ofrecerlle o mellor manxar, que pode ser un plato de porquiño ao espeto, amén de outras culinarias como empanada, rosquillas, etc. Contamos.